A suplantación de identidade en internet consiste basicamente en que outro suxeito se fai pasar por nos na rede. E claro, as consecuencias van a ser máis ou menos graves dependendo das accións que realice. Poden darse casos de que un usuario, pola razón que sexa, faise co noso nome de usuario e contrasinal dunha rede social e faise pasar por nós, publica contido, eu non sei, comentarios ou fotografías inapropiadas no noso nome, pode ser difícil demostrar que non fomos nós os que publicamos esos datos. De aí a conveniencia de coidar ben os nosos logins, as nosas contrasinais. Por exemplo, a suplantación de identidade afecta moito as empresas porque poden facilmente conseguir unha perda de confianza por parte dos clientes. De feito, moitas veces recibimos ataques por correo electrónico que consisten en que un banco nos solicita información da conta bancaria, información da tarxeta de crédito, e reproducen moi ben a imaxe corporativa da empresa, co cal facilitan que a persoa se engane e pulse prema no link ou transmita ese tipo de datos. Co cal, de novo, ter moito coidado con ese tipo de situacións.